Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día emocionante en Non Vale Furar porque vimos a facer o noso 11 ideal dunha competición que nos encanta, que rematou a pasada fin de semana co triunfo do Arousa e nós, pois, que imos facer hoxe? Pois elixir os nosos 11, os nosos, porque vai ser un 12. un duelo. E adestradores, importantísimo. Dentro vídeo. A dinámica será sinxeliña porque é un 2 contra 2, neste caso toca mir con Mou. Sempre vas con Mou. E vos formaderos outro equipo, Eros López, Abraham R. Santa María. Aí está. Sur contra norte. Bueno, en que medida te consideras ti do sur? Contra Melide. Bueno, Sarria é o límite do sur. Sur contra Melide. Ti, Sarria no sur. É o límite do sur, eu creo. Bueno, somos mitad. Bueno. Ecuador. Pois vale. Dios, Imos o chiste foi malísimo. O tema é que imos competir entre nós e imos ver quen fai o mellor 11 da tempada, tendo en conta o rendemento dos futbolistas da terceira ref este curso. Como imos facer? Pois cada un terá o seu esquema e a partir de aí, pois, ir seleccionando futbolistas en formato draft. É dicir, se vos Formato draft. Sí. Como na NBA. Americanizámonos. É o noso fútbol, pero americanizámonos. Claro, o que empece. Nunca entendín por que vos gusta meter así cousas que... Mola. Como lle chamarías ti en galego? O noso formato, e despois explico. Como ti verás, formato o concurso NVF. de matrioscas. É verdade, é verdade. Pois imos facer formato NVF, é dicir, se Abraham selecciona un futbolista, nós non o seleccionaremos para o noso 11. Perfecto. É o primeiro que selecciona, logo o seguinte ten 2 picks. Como facemos quen selecciona primeiro? Pois eu diría un cara ou cruz. Pedra, papel, tesoiras. Pedra, papel, tesoiras. Eu cedo, bro. Compites ti? No, acaba de decir que non lo cede. No. Por qué? Eu non o cedo. Vale, Adiante. pedra, papel, tesoiras, sacamos en tesoiras. A unha. Como? Pedra, O que papel, gane, tesoiras, sacamos en tesoiras. Pedra, papel, Papel, tesoiras. Empezamos nós. Venga. E empezamos... Empezamos polo punta, empezamos polo... Eu empezaría polo porteiro, porque sinto que é algo que nos van quitar. E para min foi o mellor. Sí, Eu diría que sí. veña. Nos collemos na portería. Sí. Venga, Alex Santomé venga. disputou todos os minutos da tempada da competición, 29 goles en contra nos 34 partidos que xogou e ollo, porque vai xogar os playoffs tamén. Santomé. E vai ter un papel importante, non? Eso por descontado. Na nosa portería. Nos playoffs. Ah, sí, claro. Escollemos a Santomé. A vos a quen escolledes? Pois eu vou facer que a primeira elección deste draft, bueno, deste formato NVF sexa de Eros López e vámonos encaramar cara a dianteira. Sí, porque que mellor vos tedes o porteiro o Sí, gran porteiro íbalo deste dicir. ano. O Zamora da competición, sí. Sí. Pois nós imos co Pichichi, con Adri Rodríguez. Moi ben. Que tal, Adri, este ano? Tedes cousas ou apunto? Se queredes, 18 goles. apuntamos vos algo, se queredes. 18 goles bueno, clave no. Sí, No, en parte o na- Celtiga salvo, bueno, que ao final fixo unha moi boa primeira volta, sobre todo o primeiro treito de temporada, pero está claro que en gran parte debido ás contribucións na área que fixo este señor, que se mandou unha temporada espectacular a nivel individual, 18 Animada. goles, e vai ser quen poña o gol no noso equipo, non, Eros López? Sí, Sí. señor. Pois levantastes-nos ao noso dianteiro ao que tiñamos escollido. E vos ao noso porteiro. Temos moitas máis opcións. No, eu teño apuntadas nunha libreta que non teño aquí agora mesmo, Mou. A libretiña. Podo coller a libreta? Pero non te preocupes. Telos di, todo. Sí, vale, mallao, teño Mou. Nótase quen é o adestrador. Eso sí, eso sí. Nótase quen é o adestrador. Eso sí, para entender algo do que pongo aquí, Letra de médico. letra de médicos. Mira Sí. que Bueno. bueno, é que me gusta a letra de Mou, fíjate. Seleccionamos a quen seleccionamos nos agora. Tío, pois eu iría ordenado. A min gustan os equipos Pero ordenados. que nos van limpiar a... A quen? Sin duda. Vamos a pillar a este tío, porfa. Eu digo che que non van por él. No. Que sí que van por él. Sí. Sí. Imos tirar... Bueno, pois, entonces imos no noso esquema particular. Este vai igual. Imos tirar por un xogador que é debilidade dos dous. É un rato pequeno, moi eléctrico, moi rápido. ratiño, Quizáis o futbolista máis rápido de toda a competición. Pode ser o ¿Ves futbolista como máis era? rápido da Xa o competición. sei. Pois se xa o Debe haber sabes, por aí. invítote a que digas ti o nome. Xoga no Compos. Xoga no Compos.
Antón Guisande. Antón Guisande O mellor futbolista do Compos esta tempada. vai ser o noso puñal nese Datos de Guisande? nesa media punta, digamos, non? Vai Vadelo xogar situar por na detrás media punta. do... vai xogar por detrás dos dos puntos. dianteiros. Queremos datos de Guisande, aparte de todo o que xera, vale, que a nivel numérico hai xente no seu equipo que pode chamar un poquinho máis a atención, creo que sí que é o realmente diferencial nese xogo ofensivo do Compostela, máis de 2500 minutos, no ataque máis caro da categoría. 9 goles E moita influencia. E moita influencia e aparte en momentos chave, Bueno, correcto. Recordamos ese partido na Lomba, por exemplo, Sí, que Antón Guisande deu o nivel, sen dúbida, e creo que é unha selección moi acertada. Moi ben, pois nós, sabendo que agora tirades máis pola ofensiva, vamos terminar de selala para, digamos que non... Ir pa a banda. Bueno, va un Más pouco pa banda, extremo, pero sí. vale, pero ao final o rol que ten é fundamentalmente goleador, ofensivo. sí. Non é un interior que digas tú de sacrificio, que é un Efectivamente. bichazo, pero vamos a apuntarle un poquinho a nosa banda con Adai Alcalde, temporadón, revelación no filial do Lugo e xa fixo. quedouse un pouco, non? Bueno, Bueno, pero- quedouse en parte, tamén está indo co primeiro equipo, cal é Claro. un premio, pues bueno, É bastante que- gordo e que pon de manifesto a gran campaña que fixo É que no Lugo B. creo que ao final quedou en 14 goles, 13-14 goles, 13 creo. non recordo mal, pero sobre todo está ese dous últimos partidos do Lugo titular, además cun papel protagonista en Nas derrotas, en sí. ambos. Bueno, tamén, bueno, a victoria en Talavera, creo, no, en Mérida. Aí xogou titular e fixo moi bons minutos. Eu teño que decir que foi o xogador que máis me sorprendeu esta temporada. Magnífica primeira campaña. Non o Lugo. coñecíamos Sí, sí. ninguén. Claro, Eso era un descoñecido. por descontado. Vale, pois eu iría aquí, ou aquí. Eu iría aquí. E que pero para poñelo dianteiro, non? Ese nome. Pois nos imos ir a polo Bruxo de Ribadeo. Imos viaxar ata a Estrada e levámonos Hasta Novo Municipal, Pedrosiña. a un dos mellores futbolistas da categoría, por descontado, Dani Pedrosa, do Estradense, o Bruxo. Ou o Meigo. Chamanlle o Bruxo no Estradense. Esta tempada, como foron os datos de Pedrosa, Mou? Pois mira, máis de 2500 minutos, 14 goles, tipo tarxeteado onde os haya. Tipo quente. Engaña. Bueno, Nutricionista e goleador. Ademais, o dito, ollo caxeira do Estradense e vai ascender co Depor. Sí. Ano redondo para él. Sí, ademais eso, cumple a dobre función de nutricionista e tamén... é dicir, vai apuntalar tamén o equipo noutro eido. Correcto, Como o equipo moi vai ben. andar... Fino, Vai andar fino, liña, sí, sí. a pliegues. Sí. No, desde luego. Nada, pois nós xa, digamos, para ter ese acompañante de Adri na punta ofensiva, nós, bueno, logo va de lo ver no vídeo, pero o bosquexo, o esquema, é un 3-2-3-2. Sí? E para acompañar a Adri vamos meter a un tío que pasou por estes micrófonos. Cago en su... Xa está laiándose o bo Dani Cabo. Sabía que o querías. É que joderon os dos dianteiros. Fran López. Eu non quería. Entonces salimos. Pero como non vas querer... Non necesita máis presentación o Fran López. Desde que viu aquí parece que lle axudamos a crecer como futbolista porque empezou a meter ainda máis goles. Araña, araña. A boa da araña. E, bueno, pois os números están aí. É un xogador novo con moitísimo talento e que creo que nesta temporada resarciuse por completo, bueno, pois desa, xa no Alondras non fixo mal ano, pero creo que neste explotou por fin despois xa desas lesións que tivera, deses problemas ao seu paso polo Compos, etc. E agora pois está, francamente, xa o dixo aquí, no seu mellor momento e vai liderar a nosa ofensiva xunto con Adri Rodríguez. Nós señor. temos eso de consagración Mira. no fútbol de maiores. Ui. Sinceramente acaban de fastidiarnos aos dous dianteiros que tiñamos. Pero xa arreglamos con un. Vale, é verdade. Metimos a Pedrosa de É logo que dianteiro. vai xogar de medio centro. De medio centro imos meter a un futbolista do ascendido Arosa. Ui. Haberá que ter alguén do campeón, non? Sí, pensamos entre dous futbolistas de feito, queremos mencionar. Me imagino tamén que poden ser. A Concheiro, queríamos mencionalo. Vale, eso por Pensei que ibades por Concheiro. Tiñamos moitas dúbidas, pero ao final decidímonos por Remeseiro, Marcos que Remeseiro. basicamente a súa fichaxe polo Arousa probablemente sexa un dos motivos polo que o conxunto da Lomba tamén conseguiu ese ascenso. Outro ascenso máis. Correcto, e é un home con máis minutos do equipo campeón, 2 goles e o que comentabas ti, Abra, outro ascenso máis de Remeseiro que ten unha zurda que vale moitos cartos nesta E unha terceira. cabeza que tamén...
Moita inteligencia. Remeseiro en superclase e, xa vos lo digo, metémolo aí no medio Que do zona te campo. apetece? Que zona me apetece? Quero meter un centraliño e quero meter a un home que, por desgraza, está lesionado, que se lesionou no Vero Boquete, pero que foi líder absoluto do Estradense. Efectivamente, Dani Cabo, estamos falando de Landeira. Que temporadón fixo e liderou ese Estradense que xa se mete no playoff. A pena é que vamos estar un tempiño longo sen velo. Eso sí, renovado. Fixo méritos porque recordemos que para min debía ser dos defensas que estaba en mellor forma do Estradense e vital, bueno, pois nesa boa xeira, digamos, que experimentou o conxunto do novo municipal, un tío sólido e que vai a axudarnos moitísimo desde a zaga. Moi ben, pois xa que estamos co Estradense, imos seleccionar o mellor xogador do ano na Estrada. Eu creo que por enriba de Landeira. Por enriba de Landeira e a par de Daniel. A par que Dani Pedrosa, correcto. A par de Daniel. E é un futbolista que pasou por estes micros tamén. Sí. E é a brúxula. Brais Vidal, que esta tempada, verdad, que se saiu. Meteu o equipo outra vez en playoff. 5 goles. Máis de 3.000 minutos. Máis de 3.000 minutos, tío. Xefe absoluto do medio do campo. Foi ca selección galega. O sea, fixo unha tempada de luxo. Brais Vidal. Como nos ten acostumbrados últimamente, E témolo aí sempre nos nosos 11 ideais. Brais Vidal. Moi ben, a brúxula, non? Onde queres meter ese nome? Na banda ou trampeando un pouco? Eu creo que como tamén estamos buscando moita xente de ataque, polo que vexo aquí na prelista, na preselección de Luis de la Fuente, eu diría que vamos meter como un central zurdo, pero vamos a decir, tú fai o que queiras, porque estamos falando de Samu Araujo, lateral esquerdo do Boiro. Sabemos que el non é central, pero no noso esquema ultraofensivo que estamos a deseñar, queremos que ten encaixe, é un tío que defende como un can e logo, ainda por riba, ataca como el que más. Sí, un crack. E, bueno, pois vai a reforzar sobre todo esa parcela esquerda do noso equipo e vai nos axudar muchísimo. Non, Ero López, que hai algún datiño aí que teñas a maiores de Samu? Pues que é unha bala, foi clave en que o Boiro pois ao final loitase polo playoff. Que eu creo que como central zurdo pode rendir ben. Sabes como verían neste equipo? Como Javi Rodríguez no Celta, pero por lado esquerdo, incorporándose moito en ataque. Podes dar ese rol, sí. Tamén podría estar Iago Martínez, que é perfil zurdo do Boiro, moi futbolista. Nos imos seguir co tema Boiro e imos seleccionar ao noso futbolista que xogue pola banda dereita, meténdose hacia dentro. Que é o mellor xogador do Boiro, por certo. Sí, probablemente un dos mellores. O Boiro fixo un temporadón, sobre todo nesa parcela do medio do campo. E nos metemos ao talentoso Mario Prol, o 10 do Boiro, que se consagrou claramente esta tempada. Estaba para dar un saltiño máis, probablemente, non, Mou? Segunda ref. Pregúntomo, sí. Sí, na verdade é que me pregunto. Pois sí, 6 goles na súa curta carreira. Este foi o mellor ano e foi un dos líderes deste Boiro que estivo a piques de meterse en playoff. Eu creo que merece estar un representante no noso conxunto do Boiro. Sí. Gústame. Tiñamos botado tamén o ollo a Mario Prol. Sí. A verdade é que sí, é mágoa, pero eu vou con unha das miñas debilidades, un home que eu creo que é a persona que máis veces lle dixen a Dani Cabo de traer aquí. É medio centro, é do Racing Villalbés, é o buque insignia Maque. Sabíamos que iba a despillar a Maque. Falámoslo onte, temporadón de Maque. Son moi de Maque, sempre fui moi de Maque, pero este ano máis creo que é o eixo da columna vertebral de Juan Rodríguez. Sí. Podo dicir que nós tiñamos tamén entre os seleccionados que non o vaimos meter a José Varela, outro desa escola Maque, Santo Método, núcleo duro do Vilalbés. Sí, os pesos pesados. Todos os minutos de liga, José Varela. E non vai, eu creo que non vai entrar no voso, polo que me dá a sensación, non vai entrar no noso, pero merecía unha mención, porque que temporadón fixo. Bueno, mención merecen moitos, non? Sí, temos un montón de futbolistas na prelista. Tamén pode merecer Hugo Díaz, non? Veña, Hugo Díaz. Encántame ese nome. Hugo Díaz Cabo. Made in Clube Deportivo Lugo. Encántame ese nome. Hugo Díaz Cabo. Capitán, 21 anos, comandando dende atrás, pois está para outra un filial que vendeu moi cara a súa pel, moi cara a súa pel. Máis de 2.600 minutos nesta terceira con 21 anos, 2 goles.
Pois pouco que dicir do bo de Hugo Díaz. Creo que hai central para rato en Lugo e verémolo noutras latitudes. Sí, home. Sí. Seguro que sí, se lleva ben cas lesións. Lógicamente. Esperemos que sí. Gran central. E de centrales vai a cousa, non? Nos imos pechar a zaga. Nos imos pechar a zaga, Porque... vamos pechar esa liña de 3 Vanos joder. con alguén que tamén pasou recentemente polos micrófonos de Non Vale Furar, Eu piro, tío. Pablo Agulló. A tomar. Por la mañana están café, fastidiando. por la tarde ron. Empezamos nos Llévame seleccionando. a Sanxenxo, Pablo Agullo. Non sei se nos vai levar a Sanxenxo, que está claro que nos vai levar a segunda federación. Pero é Isto como campeón. Sí. Non é confirmou, levame non? al ascenso. Llévame a Sanxenxo, creo. Eu sempre entendín llévame al ascenso. Pódete levar as dúas perfectamente. Si, non? Vai levar. E vai probablemente levar levaría este Barteixo as equipo. Eu a dúas. verdade non se me ocorre mellor animador fora desa, bueno, pois do gran carácter que ten Pablo Agulló, un central con moitísima xerarquía, moitos minutos e sobre todo partidos nesta categoría ás súas costas, serviría, bueno, pois nese rol de veterán que nos axudaría a todos a crecer o noso equipo desde atrás, liderando e sobre todo un martillo auténtico nesas subidas desde ao córner ou en faltas laterais, polo que tamén contribuiría na parcela ofensiva. É dicir, temos a un tío que é capaz de secar a calquera dianteiro da categoría desde o eido defensivo, pero que tamén pode sumar cando suba a rematar. Que eso, Agullo é un... Cando ven os defensas subir a un córner, O Búfalo. dicen como ese vídeo que había do APM que decía unha... ¿Pero qué es de este animal? Pues... Alguén sabe cal é ese vídeo? Sei o que é o APM, pero non sei o do que... Eu sei. Bueno. Despois pasa. Pois moi ben, xa que nos limpiastes tamén a Agulló, pois... No, bueno, a ver, volvemos ao mismo. Empezastes vos, non? Vale, pois eu creo que vamos meter ao suposto, bueno, na nosa línea de 3 defensiva imos meter ao que xoga pola dereita. Imos meter a Carlos, Sí, Carlos Torrado do Arousa, un dos pulmóns deste Arousa, correndo sempre a banda, un becerro do Salla, ademais é de ali, Sinte o Arousa. E creo que é un tío que tens que ter no equipo, un bregador aí pola banda. Sí, básicamente porque vai tan sobrado físicamente que Martillo pode compensar un día malo que calquera pode ter. Entón, Ex do Lugo. correcto. Carlos Torrado, non queremos falar moito máis del. Temos datos, moitos minutos. Bueno, de Carlos Torrado temos que efectivamente xogou máis de 2.500 minutos na súa, podese dicir, plenitude como futbolista. 2 goles adicionalmente. E moita asistencia, moito balón colgado á área dende esa banda dereita. E moita incidencia. O Arousa é capaz de buscar profundidade por ese perfil. É sí. Bueno, pues físicamente un portento, un prodigio. Perfecto. Moi ben, pois nos vamos, bueno, nese rol de media punta, nesa segunda liña de 3 que temos, queremos seleccionar a un home que non se puxo tanto foco nel. Nalgún momento da temporada sí, pero non se puxo tanto foco e a verdade fixo un temporadón, tanto el como o seu equipo, un pouquiño vido a menos ese rendemento colectivo, pero estamos falando de Noel, do Centro de Deportes Barco, e vai ser quen reforce ese lado do noso media punta. E algún datiño así a salientar de Noel? Noel, un mago, creo que foi Como un traballador. Un traballador, pero nós Mago... queremos pero tamén ten creatividade tampouco que a queremos nese último tercio. E ademais eu creo que o pick de Noel non é só pola súa tempada, sino tamén poñendo en valor que o Barco non sufriu cando parecía que iba a sufrir e que estivo a piques de chegar a esa última xornada con opcións de meterse no playoff, que sería algo enorme para os de Calabagueiros. Así que aí está o noso pick. Faltan 3 amigos. Sí, faltan os 3, un deles é o extremo esquerdo. Que falta, lembrome. Neste caso temos un extremo esquerdo medio trampeado porque queremos que rote bastante con Antón Guisande. Imos seleccionar ao mellor futbolista da tempada no Alondras, que foi Lucas Camba, un futbolista de moito talento dende a media punta, con gol, con chegada, personalidade, moi bo toque de balón. Lucas Camba é o futuro, rapaces, e esta tempada foi tamén presente. Así que Lucas Camba. No, sí, está. Bueno, espectáculo, a vista está que fixo unha gran temporada ali no Morrazo. Cantos goles asinou? Pois estivo preto
Creo que foron da decena, creo. Sí. Creo que sí. Non temos Houbo o un dato que meteu exacto, máis. pero por aí, porque estamos Pero aquí. creceu moitísimo. Estamos Creo que foron reconfigurando. 8 goles de Camba. Por aí, 8 por ou aí. 9. Pero medrou moitísimo. Un xogador que sempre chega en segunda línea, moi intelixente a hora de colocarse na área. A min gustame moito Lucas Camba. Un pepino. Va. Sí. Pois tiráis por Alondras, non? Sí, Sí, tiraron. Houve un xogador que meteu máis goles. sí, xa sabemos que Extremo. Que é unha bomba. Bueno, o extremo será dianteiro. Xa Non está. se molo poñer de extremo. Bueno, Pois a ver pois quen xa non corre- está a ver para quen tratar a corre banda, aí, Xa non está para tratar a Nos- banda, Luismi. Aí está, Luismi, ímolo meter porque creo que se o Alondras non tivo problemas nese tramo final da tempada, pois foi moito por Luismi e por Lucas Camba. O sea que estamos moi contentos de incorporar a Luismi ao noso equipo. A quen queríades vos? Pois mira, eu a Teníamos verdade moitos xogadores, pero A a quen verdade nos gusta. é que me alegro de que elixirades tanto a Fran López como a Adri Rodríguez, porque é que me gusta a miña dianteira ahora, tío. Gústame, creo que é máis complementaria. Temos a Dani Pedrosa xa Seleccionado. elexido e que opinades de Juan Cambón? A mellor tempada individualmente falando de Juan Cambón. Un Moi home boa. que sabe o que é Dianteira. ser nova referencia dun equipo, sabe o que é xogar con un dianteiro, sabe o que é xogar con dous, sabe o que é xogar na selección galega, sabe o que é, bueno, pois dar clases, marcar goles, etcétera, etcétera. Nada que descubrir. Sobre de todo Juan esa Cambón. de marcar goles. De marcar Dáselle goles. bastante ben. Nada que descubrir de Juan Cambón. Non se esconde nas grandes ocasións. De feito, gustalle brilar. Tivo problemas físicos durante moito tramo da tempada. 12 goles, E creo. aínda así a criatura respondeu Sí. ás mil maravillas. É clave nos momentos onde os Somozas non contaba con tanto xogador disponible e aí saliu a relucir Juan Cambón como incluso capitán do equipo. Así que nos Tremendo, ¿no? sen dúbida, para ter un representante dos Somozas que fixo unha tempada máis que decente, metemos a Juan Cambón. O 9. Estou me dando... Faltanos un futbolista, a vos tamén? Ou No, a vos nós dous. A nós dous. A nós dous. A eles dous, e o Pode- que van mencionar ahora acaban no lo de ver a nós. E van o puñer. No. Acórdate. Dalle. Outro Estaba dudando. Vinte escribir e acabamos de escribirnos eso. Dalle. Estaba dudando. En serio? Sí, vas ¿Qué a futbolista? escoitar, xa verás. Va. Pero claro. Roubando seguido. No. Xuro por Dios. Vas a escoitar. Xuro por Dios Que que non o vin. Que coincidencia. Dalle. Xuro por A ver. Dios que non o vin. É tremendo isto. Eu non tiñamos Sí que vai así. a ninguén da Sociedade Deportiva Compostela Ata que Venga. ata que metimos a Uzal, por Ajá, suposto. alarguei o ollo, No, a verdade é que non Eso. os vin, tamén che digo, non che entendería absolutamente Pero nada. como que non? Si aquí pon, Uzal. É de que- Nin o vin. Se ensino a cámara que se ve. Uzal. A única palabra en mayúsculas. Que a fixen agora De que mismo. de que o poñedes? Con Maque, De medio centro. medio centro. E saberá xogar aí. de medio centro. El estivo Sí, todo sí, ano sí, con sí. Sencho xogando de Ti central, dis que- Claro, é que Claro, non sei pero eu, nos a zaga, pero vedes que nós temos unha línea de 5 prácticamente e outra línea de 5. Para xogar partidos, Claro, a verdad. aí, a verdad, o equilibrio non o conocemos. Nós somos Estamos vendidos, completamente igual. No, locos. metemos O un equilibrio vai no dianteiro, poñer o adestrador. Non digo máis. Joder, pois Vale, pois nós imos facer o aquí que nos queda, non? o que Quédanos nos queda. un central que nos limpiache de Sagulló a Uzal e agora pois imos pillar a un que fixo mellor ano todavía. Efectivamente, e aparte que nos vai aportar máis de cara aos próximos anos porque é moi novo, rapaz, é moi novo. Teño dúbidas de quen vas pillar. É moi novo, O que sinalei. moi novo. Sí? Fixo mitad, digamos. Veña. Fixo mitad, fixo unha parte do ano Sí. na Coruña, a outra parte do ano pasou por Santiago. Xogador lucense, Pasou por aquí. pasou por aquí, moito talento, portento físico, central, medio centro, O que faga queiras. falta. O que queiras. E Unai Peón é un dos Ah, sí me xogadores gusta. que pois vai pasar moi De pouco, central, moi pouco tempo. Sí, con nós vai xogar de central, pero vai pasar moi pouco tempo nesta terceira galega, espero que o disfrutara. E Eu creo que o ano que ven está en segunda ref como pouco. No, sí. eu Porque creo que vai ainda- seguir no Compos. Inda é precisamente. sub-23. Sigue no Compos, Non sei o segunda, que pasará con- segunda, en segunda ref, ref. e seguir medrando porque é un pedazo de xogador. É moi bo chaval. Tamén. Polo tanto, gañamos vos. Xa temos 11, a ver vos, acabade Nos co ímolo acabar con unha persoa ca primeira persoa que estivo en 2 podcasts esta temporada
Vale. Co porteiro do equipo campeón, con Don Chema Leovalde. A quen tiñades originalmente? A Santomé. A Santomé, evidentemente, pero Chema, campeón, o guardarredes que fixo para darlle o título ao seu equipo. Porteirazo. Creemos que ten ben merecido estar dentro do noso 11 Sí, señor. ideal. Dos E agora, pedazos de onces. Que diaches, equipo campeón, non? De Chema. Chema. Pois mira, creo que Tócanos a escoller o adestrador. eu estou moi contento co meu compañeiro que non me deixou darvos ese turno porque agora temos a opción de elixir. Perfecto, elixide. O adestrador de primeiro. A ver, hai que mencionar antes de escoller o adestrador que nós tiñamos aí 3 opcións que podían ser as 3 igual de válidas. Tiñamos 4. 4, sí. Tiñamos a Cecho do Vilalbés, evidentemente moito mérito meterse en playoff, tiñamos a Gonza. a Gonza, que vai ser a nosa selección. Xa vos Vale, lo adianto. perfecto. Vale. E tiñamos tamén evidentemente ao mister do Atlético Arteixo, que non é outro que Posi. Non me salía o nome. Tamén fomos mirar ao Valdeorras a ver que había, Sí, porque Fixamos un pouco de todo. porque salvou o equipo. O gol de Agustín. Agustín, quería de... Correcto, pero Sí, Agustín. témolo claro. Sí. O noso barco foi guiado polo mellor adestrador desta tempada, o campeón, o que máis puntos conseguiu, o que máis goles marcou. Gonza. E o mellor adestrador da categoría. Sí, e ademais era un ano no que el daba un saltiño máis, viña do Londres, xa se falaba moito de Gonza, salto a Ourousa, consigue algo que levaba buscando o club arlequinado tantos anos, así que non hai dúbida. No. Por moito que hayan adestradores de moito mérito, este ano de No, Gonza, foi chegar en Cher e cumpliu coa seu cometido. Gonza. Non se pode pedir máis a un adestrador. Non quero se decir. pode, bueno, sí que se pode pedir máis. Un Que lle like podemos e unha pedir? suscripción. No. No, porque Sí que se pode pedir máis. Mira, eu nos nosos nomes estaba Gonza, estaba Manuti, por exemplo, Manuti tamén o tiñamos apuntado. estaba Posi, estaba un adestrador que para min ten moito mérito o que fixo, que é Alberto López, co Viveiro, Certo. pero para min o mellor adestrador Si, tira para casa. é Juan Rodríguez Cecho, Moi ben, porque o que fixo Juan, o sea, unha plantilla curtísima, tiña o dato aquí, deulle debut a 9 canteiráns e sumaron 2.231 minutos, xogadores do B. Non só iso, pero tivo moitas lesións, Sí, sí. pero volvimos a ver a xente como Vérez no campo, vimos a un Pablo Trigo que non está nos 11, Sacando rendemento. Pero que Pablo Pablo Trigo Trigo espectacular. efectivamente, eu creo que esa é a clave. Sacoulle rendemento ao plantel que tiña, que non era unha cousa dada, que díxose aquí mismamente que, bueno, o plantel do Vilalbés non tiña o obxectivo de terse Non. que clasificar a playoff. Non. Non era unha presión ni unha obligación, era permanencia e que a partir de aí a temporada fora o mellor posible, e o que fixo Juan foi exprimir ao máximo todo o potencial dos seus xogadores e ainda Totalmente. por riba dándolle un papel importante, como dice Eros, á base, Sí. que eu creo que é algo que compre destacar neste caso. Sí, señor. Mais é un club que na base creo que colleu as riendas un Sí, pouco. Santomé. Santomé. É o coordinador de canteira, que era o posto que tiña Juan antes. Correcto. Sí, Que señor. Previo Simón Lamas, previo. Sí, porque Juan Sí, Parece un alguén- legado que van deixando Juan ali en Vilalba, como foi- que se vai construindo. foi o segundo de Simón Lamas o Ah. ano do ascenso. Correcto. E creo que tamén en segunda red foi o segundo. Sí, foi o Un segundo. crack, a verdad. Juan de Chantada. Un auténtico crack Pídenos que vai moito en liderar. redes sociais a Juan aquí no Creo que daría xogo, Debe ter unha boa peña por Sí, ali. debe haber unha peña Cecho ou algo así. Peña Cecho. Da- daría- Non confundir con Secho, que son parecidos. É que ollo, porque se van medir E con Cecho Becho. contra Secho e Becho. É becho. Hostia, que... Buf. Cecho, Secho e Becho nos bancos. Correcto. Mete medo. Pois hai que dar os nosos 11. Vamos repasar Repasámonos. repasamos primeiro o noso. Por Veña. exemplo, Veña. Que é o ganador. Bueno, eso decidirá o xente nos comentarios. esquema 1-3-2-3-2. Díxeno ben, non? O sea, Un 3-4-1-2. Veña. Na portería Santomé, defensa de 3 con Torrado, que é lateral, Unai e Hugo Díaz. No centro do campo, Brais Vidal e Remeseiro. Por diante, media punteando, entre Antón e Lucas Camba vai haber moita mobilidade. E Prol tamén. E Prol tamén. E eso vai ser unha Esa tolencia. liña de tres vai ir alternando cada Totalmente. Os ratos que nos gusta chamar. E ya. arriba os para o gol ratiños. tamén dous futbolistas de moita moita, non me sale a palabra agora. Moita mobilidade, perdón. Juan Cambón e Dani Eu iba a decir Pedro. pillería, bueno, non sei que. E o Bruxo, Dani Pedroso. O Bruxo. é E adestrados isto por está guiado por Gonza Fernández.
Pois parabéns, moi bo equipo, a verdade. Gracias. E mira que nos jodistes, pero que ao final quedou un mellor. Pero o noso equipo conta con Chema Leovalde na portería, Samu Araujo, Landeira e Agulló en liña de centrais, Maque e Uzal xogando nese dobre pivote, liña de 3 adiante con Luismi, Noel e Adai, e arriba Adri Rodríguez e Fran López, dirixidos por Juan Rodríguez. Para min é mellor o noso. Para min é mellor o noso. Sinceramente, aparte, quer decir, Uzal no medio do campo é un fútbol máis seductor, máis alegre o noso. Sí. Seductor. O voso ten pinta No, de... a ver, o que sí hai Máis que seductor. ser Hai sincero, mellor- ten hai mellor lógica a pé. construcción do 11 ese, Sí, porque sí. tes a un doble pivote que eso vai ser Sí, sí, un escándalo para dirixir, para organizar. Logo tes os tres ratiños Os por tres diante, ratos, aí está. os tres ratiños que Gracias, a Abraham. verdade Os ratos, gústame moito velos así alinear porque Son os dirías, ratos, joder, sí, os esa ratos, liña os ratos. queda golosa, Pero Sí, incluso queda arriba, goloso. Cambón e e Pedrosa. arriba que sí Pero que eu aí, por exemplo, vexo que Non nós dá o brazo a temos torcer, máis gol, Máis gol. A ver, Sí, suma. máis gol, Suma. temos máis ratos de área. Seguro e que tedes máis gol, podemos sumar. temos Bueno, un- teñen máis gol. Non teñen. Teñen máis gol. e a ratiños non nos gaña, hai que darlle ese premio. Eso é verdad, pero eu creo que nós somos rocosos atrás e goleadores de por eso che digo que Claro. sodes un equipo duro de ver, pero seguramente efectivo. Duro de ver. Bueno. Pois que a xente deixe os seus 11, os seus xogadores que faltan, porque a verdad tiñamos Encántame ese tipo de futboleros, cuidado. Aí está. Sí. Tiñamos moitos na prelista, non puideron entrar, pero así foron os nosos 11, que a xente diga cal foi E así se mellor, los hemos contado. E sí, señor, foi unha tempada escandalosa. Escandalosa, con E sorpresas. quedan os playoffs, rapaces. Quedan os Sí, playoffs. sí, porque antes, cando comenzábamos o vídeo, decías, no, xa rematou a terceira federación. No, Aínda non. Aínda non rematou a terceira federación. Aínda nos quedan 4 fins de semana, 6 fins de semana Emocionante. Queda de fútbol galego, aínda que Queda- neses últimos dous era partido. Queda- Galego-catalán. un mes e medio de fútbol galego en terceira, tamén queda preferente, queda primeira futgal, queda segunda futgal, e como enterarvos de absolutamente todo? Pois facendo un seguimento Sí. nas redes sociais de Non Vale Furar. Suscribíndovos e seguíndonos en todas as redes sociais, que además veñen moitas cousas. Sí, sí. Quen sabe? Sí, que Sí. mentres tanto nos aquí seguiremos como Pero sempre. espera, Que pasa? quen sabe que se entre estes 22 futbolistas se atopa O furiño máxico. o furiño máxico. Visque. Xa falaremos do furiño máxico. Eu creo que podemos decir que sí que se atopa. Sí que se atopa. Sí, Pode ser. Non tería sentido que non. Pero eso Efectivamente. eso decidiremoslo e falarémoslo en vídeos posteriores, porque nós seguiremos Falando Do fútbol. Que máis? nos gusta.